A Asociación de Xubilados El Enjambre de Chantada renovou a directiva. Conforman a nova xunta Milagros Sá García, que exerce o cargo de secretaria da asociación, o tesoureiro pasa a ser Vitorino Otero Blanco, o vicepresidente Luís Pardo González e Antonio Costa Fernández, quen foi escollido presidente da asociación. Que nadie había que quixera facerse cargo deso, e é unha pena que unha vez que traballaron para constituir e facer todo, que agora vaya todo abaixo por non. El Enjambre naceu no ano 1999, actualmente conta con 200 asociados. A partir de agora será Antonio xunto co resto da directiva quen se encargue de xestionar a asociación e de levar a cabo novas iniciativas, actividades que se sumarán aos bailes e comidas de confraternidade que se viñan facendo habitualmente. Bailes, comidas todos os jueves e todos os sábados, por supuesto. Aparte vamos a intentar a unirnos a Asociación de Taboada para colaborar todos xuntos e facer todo o que podamos. Por levantar isto e que isto vaya para arriba e que non vaya para baixo. Por outra banda, o novo presidente aproveitou a visita a Tele20 para felicitar o Nadal a todos os socios e anunciar as actividades que levará a cabo El Enjambre nos vindeiros días. O presidente da Asociación de Jubilados do Enjambre, en nombre da directiva, lles deseo unhas felices festas e o día 21 ás 6 da tarde se sortearán 2 cestas de Navidad a todos os socios existentes no local. E o sábado, este sábado, habrá unha obra de teatro ás 6 da tarde, titulada A Bella Repugnante. Se o facemos ben, habrá máis. Se non o facemos ben, que non nos aplaudan. Unha obra que representará a membros da asociación e a que están invitados tanto socios como veciños que se queiran achegar ata as instalacións da asociación situada nas galerías do edificio do Prexigueiro en Chantada. Solo sobran 2.